O Concello de Rianxo promoveu unha serie de axudas para os estudantes do municipio. Implantáronse dúas novas liñas, a de comedor escolar e de conciliación. O Goberno de Rianxo incrementou este ano o importe máximo das axudas municipais para os alumnos de primaria e secundaria da localidade. O Concello contou este ano con varias liñas dispoñibles para que solicitaran as familias que o precisaran. Unhas que se veñen prorrogando de anos anteriores, que son as de material escolar, material deportivo e dispositivos electrónicos. Aí contamos dentro desas bases con tres partes diferenciadas, as de material escolar que teñen un importe de 50 euros por menor, as de material deportivo con 75 euros por menor e logo para material electrónico temos que cubrimos o 75% da factura ata un máximo de 300 euros. O Concello contou cun alto número de solicitudes, sendo dos anos nos que máis se rexistraron, cubrindo todos os fondos dispoñibles por parte do goberno local. Tamén foi o primeiro ano no que se convocaron dúas novas liñas de axudas. Becas para axudas a comedor escolar. Foron tamén moi ben acollidas porque, tivemos moitas solicitudes con o importe máximo é de 200 euros por menor e a verdade é que moi ben tamén superamos todas as expectativas. E logo, finalmente, este ano, por primeira vez tamén, puidemos convocar unhas axudas á conciliación que aquí o importe é de 400 euros por menor. A Concelleira de Política Social de Rianxo apunta que un dos obxectivos principais destas axudas é botar unha man ás familias do municipio que máis o precisen. Queremos axudar o máximo posible a todas aquelas familias que o precisen e así se está demostrando. Foi un ano no que houbo moitísimas solicitudes, así que sí que se nota que a xente está apretada a todos os niveles. Entón, chegamos a moitas familias e iso é o importante, que as familias de aquí de Rianxo salen beneficiadas. Agora o equipo de goberno está a estudar a opción de ampliar estas becas para que os estudantes universitarios conten tamén con algún tipo de axuda.